Abriremos a programación deste entroido coa lectura do pregón a cargo de un noso actor tan querido como é Abelino González. Vamos a ampliar tamén este ano o entroido infantil a 2 días en lugar de un. Será tamén na Praza da Constitución o domingo e o luns. En canto ao desfile, o plato forte, por así decirlo, que o desfile de comparsas, recuperamos o percorrido tradicional dende Isaac Peral hasta Porta do Sol. Unha vez vamos a vivir, a pesar das dificultades que moitas familias, e somos conscientes delo, están a suceder, o entroido sempre se caracterizou precisamente por ser un tempo de reivindicación, un tempo de sátira, un tempo de disfrute, un tempo para olvidar de algún xeito tamén penas e problemas, e iso é que queremos trasladarlle á ciudadanía.